Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... Fai frío! Un conto de Teresa del Valle Dubre. Noutrora había un bosque repleto de árbores, cubertos de neve. Era inverno e facía frío, moito frío. Nunha das árbores vivía unha parella de esquíos que esperaban o nacemento dos seus 5 fillos para o inverno. Prepararan un nido ben quentiño e moita comida de tempada para o frío. E por fin os seus filliños naceron. A familia Esquío non podía ser máis feliz. Pero un día espertaron asustados co ruído dunha gran máquina que estaba a derribar todas as árbores. Aterrados, os animais corrían dun lado para outro, tentando salvar as súas familias. Papá Esquío deuse conta do que estaba a suceder. Cerrou a porta da súa casa inmediatamente. A mamá Esquío, preocupada, preguntoulle. Que pasa aí fora? O papá Esquío respondeulle. Non te preocupes, a nosa árbore é a máis grande e non pasará nada. Pero mamá Esquío, sabendo que os seus veciños tiñan dificultades, díxolle. E os nosos amigos, deberíamos axudalos. Temos moito espazo, comida e eles necesítannos. O papá Esquío non o pensou 2 veces e correu a axudar os veciños, os animais. Nun ratiño, a casa encheuse de animais e todos estaban a salvo. Estaban tan contentos que parecía que chegara a primavera. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.